San Marcos enche Noia de cabalos. A tradicional feira cabalar atraeu a mirada de centos de veciños e visitantes que desfrutaron en comunidade dunha das festas máis enlleiras da vila noiesa. Cada 25 de abril conmemórase no calendario católico o San Marcos, unha data intrascendente en moitos concellos, pero non en Noia. Alí, ata sendo festivo local, celebranse as tradicionais festas na honra deste santo. Hoxe foi unha, ademais, os pratos fortes do programa coa feira cabalar e a exhibición de maquinaria agrícola en San Lázaro. Unhas actividades que atraeron a veciños e visitantes a Noia para desfrutar dunhas festas máis senlleiras da comarca. Comprar ferramentas, dar un paseo ou ir comer o polvo son os principais atractivos que ten o San Marcos. Madrugo ás 8 da mañán e veño para aquí e pápome toda a mañán mirando, porque gústame ver a maquinaria, pero gústame ver as características, como traballan, preguntar, coller folletos, e os cabalos xa é unha maravilla. Bueno, depende, hai un refrán que di que sin Padrón e chove, en San Marcos non. A ver, Padrón choveu algo, a ver San Marcos, eu penso que sí, que vai aguantar. Vou comprar un matraquillo este, que non ten, e vou ver se eu pago. Unha festa que sería inconcebible sen a feira cabalar. A esplanada de San Lázaro acolleu a 68 cabalos durante toda a mañá participando nos diferentes concursos de morfoloxía equina. Un ano máis en San Marcos, con un día que amanece con un pouco de néboa, que vai abrir e que vai a quentar e despois teremos calor. Comezamos as probas de morfoloxía de cabalos e eguas de pura raza galega, puntuables para a Copa Galicia, que leva xa 24 anos de presencia tamén no San Marcos de Noia, unha proba, como estades vendo na pista, moi concurrida tamén dos cabalos autóctonos da nosa raza. Prácticamente todas as gandeirías que están na actualidade en concurso están aquí participando un ano máis en Noia. Unha proba medida por unha xuíz oficial da Escola Oficial de Xuíces e despois, posteriormente, dará paso aos concursos de cabalos eguas cruzados, ponis, que é unha das probas estrelas tamén do día de hoxe, unha proba infantil para os máis cativos, e pasaremos tamén ás potros e potras de pura raza árabe, cabalos eguas maiores de 3 anos desa mesma raza. Toda unha tradición xa instaurada en Noia para os amantes do cabalo. Desfrutar do cabalo galego, dar un paseo e ir de xantar son os elementos unificadores que ten o San Marcos. A nivel galego, nun día laborable, que é unha cousa tamén que hai que ter en consideración. A xente traballa e ten que pedir o día libre para poder vir aquí, pero veñen de todos os puntos de Galicia, como queda hoxe atesorado e atesiguado aquí tamén na Feira de San Marcos. É unha tradición e feira de ano que hai en Galicia, como o Apóstolo en Santiago, como o San Martiño en Teo, na Carballeda de Rua de Francos, ou o San Marcos de Noia. Por lo tanto, son datas ineludibles e que non se poden aplazar tampouco, porque o día de San Marcos é o día de San Marcos, o 25 de abril. Nestes concursos participan persoas de diferentes puntos de Galicia. Tamén os hai que xogan na casa e que, estando no seu concello, non pretenden perder esta gran cita. Xa levamos, van facer 20 anos. Bueno, o cabalo xa ten os 20 anos, a poni cumpre os no mes de xullo e todas as edicións viñamos ao San Marcos e a outras feiras por Galicia, claro. O cabalo na categoría de cabalos cruzados, de maiores de 3 anos, e a poni na súa categoría de ponis. O San Marcos celébrase o 25 de abril, o que pode ser un inconveniente para quenes traballen esa mañá. Hai tamén quen xa é coñecido por ter esta data reservada todos os anos. Bueno, para min non tanto, porque eu no traballo xa é coñecido de sempre que o día de San Marcos pido o día, entón, claro, pero eso se fai en San Marcos, non se pode facer no resto das feiras. Bueno, para min sí, porque eu normalmente concurso ca pequena, ca poni, pero este ano non puden porque non sabía se iba a ter proba hoxe na universidade, entón, ao final concursei con ela porque non tiña claro, foi a universidade. Pero os concursos morfolóxicos non son o único no que participan os cabalos do San Marcos. Este é Galán, que chegado dende Teo, busca en Noia un novo dono. Sí, está a venta. Pretendientes ou ainda... Por hora ainda non, pero bueno, con diñeiro arréglase todo. Vos esperades... Vender, sí. Colocado, ¿no? Sí, esperamos venderlo hoxe aquí, sí. Sexa a cabalo ou a pé, nos San Marcos desfrutan propios e estranos cunha das festas máis coñecidas do panorama galego.